Próxima parada, respecto. A base de toda a convivencia, onde cada voz conta e cada persoa importa. Veña, imos para o vagón. Será este, sí. Amodiño, non vai a ser que caias, Tranquila que vou ben, Saca os billetes, A ver, espera. Esto non é. Esto tampouco é. Creo que esto. Non vexo nada. Traeo, deixa. Que ti non ves nada, eu vexo mellor que ti. Aquí pon 18B, 12B, non sei. Deixa, sentamos aquí e listo, ben. Veña. Ai. Veña. Mira o que trouxen. Un biscoito. Pero eso non era para os teus netos. No, pero meus netos xa comeron onte, isto é para nós, Mira que están feitos uns mozos, están guapísimos. Vinos onte pola aldea, están moi riquiños. Tes que emparexalos xa con alguén. Bueno, deixa aí o biscoito que seguro que nos entra fame no tren. Sí, bueno. Pepa, este tren a onde vai? Pois, a verdade é que non sei moi ben, non sei onde teño a cabeza. Bueno, sabrémolo cando cheguemos. Mira esos rapaces. Rapaces, Vide. Te dará fame, comede. É da casa? Sí, home. A verdade é que ten boa pinta. Gracias. Como vos chamades? Eu son Sonia. Eu son Mateo. E que facedes aquí? A onde vades? Somos da tribu. Da tribu? Somos. E que é iso da tribu exactamente? É que só casa grupo musical? Pois a verdade é que a tribu é un espazo seguro de 22 rapaces nos que durante 15 semanas estivemos poñendo todas as ideas sobre unha mesa e observando todas as nosas opinións, chegando ao punto de querer facer uns cortos sobre os lugares máis bonitos de Milladoiro, sobre toda esta diversidade que hai no Milladoiro, e un curto sobre as xuventudes que moitas veces pasan por problemas en casa e como, aínda así, siguen día a día no seu propio día no instituto e pola rúa e como afrontan os seus problemas de diferentes maneiras. E decide, porque tamén escoitamos, por que escolledes temas de inclusión e tamén de saúde mental nos vídeos? Claro, escollemos sobre todo estes temas para poder potenciar e axudar moito a estes rapaces que igual encontranse nas mesmas situaciones e non saben que facer. Pois escollemos esos temas para motivalos e axudar a que sigan no seu día a día. E facedes curtas, non? Como facedes diso? Porque supoño que non será coller o móvil e gravar así sen máis, non? Non, para nada. E digo por experiencia propia que non é así. Ten moito traballo de fondo, moitas horas de traballo en conxunto para facer os guións, para elexir os momentos onde gravar, os lugares. E a verdade é un traballo en conxunto de todos os rapaces que estamos na tribu e que agradecese moito a posta en escena e toda a xente o traballo moi duro que fai todos os días. E a xente nova de hoxe en día reacciona aos vídeos ou queda mirando pa o teito? Pois... Déixame contestar. Que vos parece si probamos? Que temos aquí un montón de xente maravillosa e o mellor podemos probar. Poñémosles un cachiño. É unha preestrea mundial. Ninguén nunca xamais viu isto que vos podemos poñer hoxe aquí, vale? Pois vamos verlo. Sí, imos verlo, por favor. Situámonos no Milladoiro, un lugar que, a pesar de ser pequeno, esconde no seu interior unha gran vida e persoalidade. Aquí viven moitas familias novas, persoas traballadoras que van e veñen día a día a Santiago e persoas que, de algunha forma, construen as súas vidas entre dous mundos. Milladoiro teno todo e ao mesmo tempo parece que sempre lle falta algo. Sobre todo isto preguntámoslle tanto ao alumnado do IES do Milladoiro como ao profesorado e ao alcalde de Ames. As súas respostas non foron só opinións, senón pezas dun quebracabezas moito máis grande, o dun lugar que non deixa nunca de transformarse. Benvidos ao Milladoiro.
escoitar o que pensa a xente que vive ou traballa aquí, no Milladoiro. Empezamos polo alcalde. O Milladoiro vexo como o principal núcleo de Ames, o núcleo máis grande, con moitísima poboación moi diversa e moi variada, pero un núcleo con moitas posibilidades, un núcleo que hai que facer moitas cousas e que nós neste mandato que procuramos foi ir mellorando, non? Sobre todo humanizando, facendo novas infraestructuras e é no que estamos traballando, pero o Milladoiro para nós e para min personalmente é o núcleo máis importante de Ames, do que ademais levou máis investimentos durante este mandato. Pues creo que Milladoiro es muy completo, hay muchas cosas para hacer y creo que es una comunidad pues muy agradable para vivir. Sus calles, la general, todo muy ordenado y muy bien. Eu creo que hai bastante amplio e moitísima xente pode ter unha oportunidade. Lo mejor de aquí la tranquilidad de poder caminar por la calle de noche, por la tarde, con tranquilidad, la paz, no escuchar motos que estén con el escape suelto, y eso me gusta. Agora, imos afondar un pouco sobre cales son os sitios favoritos da xente que convive no Milladoiro. Pois, home, sería o máis fácil seguramente sería dicir aquí no entorno no que estamos, non? No entorno da piscina, de toda esta zona verde, pero eu vou a dicir que o meu sitio favorito de Milladoiro é todo o entorno verde que hai entre a AP9 e o cuartel da Guardia Civil, toda esa zona, non? Toda esa zona para min é a máis bonita para poder pasear, subir hasta os depósitos da auga, pasear todo por aí. Lo mejor de Milladoiro para mí es las zonas verdes, la naturaleza, el atardecer. Pues sobre Milladoiro, que es un sitio tranquilo, hay mucho monte, puedo pasear con mi perro y estar tranquilo y conocer a otra gente que tiene perros, entonces me gusta el ambiente así, tranquilo en medio de la naturaleza. Parece que a opinión é clara. A xente gústanlle as zoas verdes, pero non todo o mundo pensa que as que temos sexan suficientes. Imos escoitar outras opinións. Gustaríame que houvese máis zonas verdes, xa que isto tamén axudaría a unir lazos con outras persoas, xa que agora mesmo casi non hai lugares onde ir, onde haya naturaleza. O mellor a falta de verdor, que non hai moitas zonas verdes. Que outras cousas pensades que faltan no Milladoiro? Sigamos escoitando. Más monumentos, más sitios donde pasar el rato así bien. Unha biblioteca con máis libros, cousas para ler. Yo creo que nada. Más pisos, pero yo creo que no le falta nada. Agora mesmo para mim a distância. Eu vivo na Corunha e há dias que é complicado chegar. Imos ver se estas carencias que detecta a xente do Milladoiro se corresponden co plan de futuro que ten o alcalde. Home, sin duda, no Milladoiro faltan cousas. É un concello, é un núcleo, como dicía, moi grande e con moitas necesidades. Ademais, un núcleo que vai medrando. Mira, fai falta vivenda. É algo que estamos intentando arranxar con esa cesión de parcelas á Xunta de Galicia para que construían máis de 200 vivendas, pero nós seguimos traballando en facer máis vivenda. E faltan, sobre todo, máis espacios verdes. A parte de mellorar e humanizar as rúas do Milladoiro, eu creo que o importante é que poda haber espacios como este no que estamos, como o que vos decía antes do entorno do cuartel da Guardia Civil, donde os veciños e as veciñas do Milladoiro e de Ames podamos ir a pasear, podamos ir a disfrutar e podamos facer ali ter os nosos momentos de ocio. E falta algo que para min é clave, ademais tamén, que non só afecta a Milladoiro, sino que afecta a Ames, que é a comunicación entre todos os núcleos de Ames. Que a xente de Bertamiráns poda vir a Milladoiro, que a xente de Milladoiro poda ir a Bertamiráns con normalidade, ao rural, e que ao final consigamos vertebrar o noso concello, que é un problema que temos, que é a vertebración do concello de Ames. Ao final, Milladoiro non só se define polo que ten, senón polo que está construindo.
Pode que non sexa o sitio perfecto, pero sobre todo está cheo de xente que fai no seu día a día. Isto non é un documental sobre un lugar, senón da súa xente que o fai o seu fogar. E esta historia aínda non rematou. Bueno, nós temos que marchar, creo que chegamos á nosa parada. Nós tamén, supoño, non? Queredes que vos axudemos a baixar? Sí, por favor. Ai.